Hoxe, día 7 de novembro do 2025, recibimos con moito agarimo no cole da Barquiña o grupo Lisdesia, de Muros. Este grupo é unha banda de punk rock que se creou no 2018 para facer música en galego. Está composto por Javi, Chema, Antón, Fran Lestón e Fran Trillo. No noso cole traballamos unha das súas últimas cancións, Ai Gallego, e no día de hoxe tivemos a sorte de poder cantalo con parte dos integrantes. E os nenos e nenas da Barquiña, xunto cos seus profes, puxémonos a traballar para que o día saíra así de ben. Con todos vostedes, a canción Ai Gallego. Os nenos e nenas da Barquiña quedaron con ganas de máis, entón pedíronlle outra, e aí veu outra. E finalmente, invitamos o grupo a unirse á Radio Barquiña, onde o grupo composto por Daniela, Alberto e Adrián de Sexto realizaronlles unha entrevista moi interesante. Preguntas do estilo de que tipo de música que tocades, cales son as vosas influencias, como xurdiu o momento de facer unha banda e así como que consellos lle darían a outros para crear unha banda, ou mesmo se foron vos estudiantes. Se quedades con ganas de saber o que respostaron, animádevos a escoitar a nosa canle da Radio Barquiña.